Caminarte é un dos programas seleccionados dentro do teu Xacobeo, que é unha experiencia da Administración Pública Galega precisamente para promocionar proxectos da sociedade civil que estén enraigados co propio fenómeno Xacobeo. 3 ao cubo igual a 4 é un proxecto de educación artística destinado a persoas con discapacidade que acoden a 4 centros de atención diurna vinculados ao Camiño de Santiago, concretamente nos concellos de Pontevedra, Lugo, Mos e Silleda, aos que tamén acudirán persoas beneficiarias da nosa federación para poñer en valor a convivencia e intercambio do Camiño de Santiago. Nestes centros levaránse a cabo diferentes obradoiros artísticos que contarán ca presenza dos profesionais Alba Cacheda, Carlos Maciá, Misha Viés e Irene Grau para leválos a cabo. A experiencia está sendo bastante agradable, dado que é todo completamente diferente do que pensaban facer, claro. E recortar isto e tal, facer un montaxe aí e tal, pois parécenos bastante, aparte de peculiar, bastante agradable, que todos traballamos e contribuímos. Moi boa disposición por parte dos asistentes. Deu tempo a poñer a probar o que tiñamos pensado facer, que era todo isto un pouco como unha introducción a unha técnica moi elemental do teatro de sombras. Unha ferramenta que lles posibilite facer máis cousas, dende unha peza nova, contar outras historias. Foi de maravilla. É impresionante a implicación por unha parte de todos os participantes, tamén esa relación directa que establecen os participantes en estes diferentes programas con artistas de renome en Galicia, que son os que os introducen de feito a novas formas de participación artística, e consideramos que esta é unha forma de poñerse en movimento, tamén unha mostra dunha sociedade que está ao seu carón e que con eles te están facendo tamén este camiño vital, este camiño de vida que é a integración e a plena inclusión das persoas con discapacidade nunha sociedade aberta e nunha sociedade que ten que camiñar con eles. Dende a Federación Cogami Coruña traballamos para acadar a máxima atención e inclusión social das persoas con discapacidade, poñendo especial énfasis en garantir os servicios ás persoas. Este proxecto, 3 ao cubo igual a 4, Camiñarte, permitiunos experimentar como a educación artística é un camiño, unha ferramenta mediante a cal educar na inclusión. Ademais de poñer en valor as capacidades das persoas no marco dunha aprendizaxe colaborativa, activa e participativa.